Pois a entrevista ao día vou a saludar a Eva Pérez Gamote, diputada provincial do Grupo Socialista na Deputación, que exixe a recuperación dos servizos sanitarios eliminados e un plan de reforzo dos hospitais comarcais da nosa provincia. Eva María Pérez Gamote, moi bons días. Hola, bo día. Por certo que esta mañá estuvestes na Gudiña, efectivamente esa primeira frecuencia para as 7:44 minutos. Chegou sin retraso, non? Sí, chegou ben. E, bueno, creo que é algo importante, non? Hoxe que temos que celebrar. E, como digo sempre, pois isto é unha cousa de todos e de todas, non? Pondo no foco esa plataforma, claramente, non? Dereito ao tren, que creo que fixo un traballo, bueno, pois excelente. Como digo sempre, gobernar tamén é saber escoitar. Se inicialmente, pois, bueno, se toma unha decisión que xerou unha preocupación na veciñanza, en todos, non? Nos alcaldes, alcaldesas, en todos os que, bueno, pois estamos aí. É verdade que se vían afectados os territorios e sabíamos que, bueno, que era importante revertir a situación. Entón, pois, hoxe, pois, celebrando, non, que se houbera revertido e que finalmente, pois, se escoitara. Como dixen, pois, a plataforma evidentemente, pois, hoxe obtivo uns frutos, pero que tamén digo que creo que os que estábamos tamén aí sempre apoiamos, non? E sobre todo, pois, o alcalde, Néstor da Gudiña, que, bueno, pues, foi un dos primeiros que puxo, pues, ese problema sobre a mesa, indo a Madrid. Bueno, creo que ao final, pues, foi unha cousa de todos, non? Sempre digo que ao final hai que correxir, non? O que está mal, e tamén, pues, hai que escoitar. Bueno, pois o Adif escoitou os alcaldes da nosa comarca, socialistas, populares, de todo. Aquí non hai cores políticas, porque isto é un servicio para toda a provincia de Ourense, especialmente para a comarca Consofreiras, comarca de Monterrey e incluso tamén a Portuguesa, a zona de Portugal, de Trasomontes, tamén aproveitan a estación da Gudiña para viaxar a Madrid. Por certo, díxame contar, alcalde, Eva, alcaldesa ata aí 3 meses, que hai un novo servicio Albia que sae a 6:58 minutos dende a estación de Ourense, procedente de Lugo, suprime o Albia das 12:55 e estrenase, por certo, dende aquí, dende Ourense, un AVE directo sin paradas entre a cidade termal e Madrid, que sae de Ourense a 7:28 minutos, non para ningún sitio, coletando con Madrid en 2 horas e media. Bueno, e agora falemos da sanidade, porque na próxima sesión do Pleno da Diputación vandes a presentar unha moción, non? A propósito dese recorte de servizos sanitarios nos hospitais comarcales, especialmente Verín e Valdeorras, que son os que nos afectan a nosa provincia, non? Sí, así é. Presentamos, pois, esa moción en defensa dos hospitais comarcais e, bueno, en defensa da sanidade pública, non? No rural do que é toda a provincia de Ourense. Bueno, está centrada na situación, neste caso, do Hospital de Verín, pero tamén pensando en outras realidades como é o Hospital de Valdeorras. Nos creemos que os hospitales comarcales son fundamentais para garantizar unha igualdade, non? No rural e as cidades, especialmente, pois, nunha provincia tan envellecida e cunha poboación tan dispersa como a que contamos. Bueno, e que servicios, despois de falar con profesionais sanitarios, algún que non está ni moito menos ligado ao PSOE, por se alguén pensa que queren de sacar tallada política deste tema, ni moito menos, algún médico do propio hospital de outras cores políticas di que se está desmantelando certos servicios. Cuáles son aqueles que notades vos que hai que mellorar? Pois, como ben dís, non? Isto, ao final, evidentemente, pois, como deputada provincial socialista, pois vas con as siglas, pero teño claro que isto é unha reivindicación para os veciños e as veciñas, non? Como ben dís, os profesionais, non? Son os que incluso se poñen en contacto, os que nos dicen, non? Que bueno, que isto que está pasando, pois non hai que revertilo. De feito, non fai moito, ainda saliu aí un comunicado firmado por xente de urxencias, non? De todas as áreas comarcais. Entonces, está claro que non é que o diga o PSOE, o sea, isto que nos está dicindo son os propios profesionais do servicio. Por exemplo, ADO, hospitalización a domicilio, funcionaba moi ben ata antes da pandemia, e hoxe sigue operativa, pois gracias ao esforzo persoal de algún profesional, non? Bueno, non está o ADO operativo. Non. Dende a pandemia, dende o ano 2020 desapareceu o ADO. O que hai, pois, son os cuidados paliativos, que tamén nos está facendo gracias aos profesionais excelentes cos que conta o Hospital de Verín, e o están mantendo, non? Pero ADO, pois, é verdade que desapareceu no 2020, e entendemos que, bueno, pois que é algo necesario, porque ao final, como ben decía,
contamos cunha poboación pois que cada vez pois nos vai facer máis falta a todos e a todas o tema da sanidade, pero non só o Ado, tamén a clínica da Dor tamén se trasladou a Ourense. Todos sabemos que, bueno, pues hai moita xente que padece esas enfermidades crónicas que o necesita, non? Entón, pues, claro, entendemos que esas situacións, si eso se nos quita dun hospital tan próximo, pues ao final, pouco a pouco, e logo as listas de espera que hai, pues un dos casos máis sangrantes é oftalmoloxía, que dentro do ano ten listas de espera dentro do ano incluso a xente do ano 2023, non? E o tema de cardioloxía, que, bueno, din que eso non estaba, que están cobertas todas as plazas no catálogo, e, bueno, pues en principio eso non é así, dito polos propios profesionais do servicio, o sea, do Hospital de Verín, que cardioloxía estivo ata o decembro de 2024. Entón, pois é verdade que agora pois xa temos que ir a Ourense para o tema de cardiólogo. E, bueno, entendemos que ao final pois a sanidade é unha competencia da Xunta, témolo claro, pero eso non significa, a noso sentido, neste caso, leválo á Deputación, pois non significa que a Deputación deba de mirar cara a outro lado, non? Entendemos que as institucións teñen unha responsabilidade de defender os intereses da veciñanza. Entón, pois neste caso pedimos reforzar eses hospitais comarcais e, bueno, cubrir as prazas estables dos profesionais, recuperar eses servicios que se foron perdendo e que teñen que garantir, pois, vivir no rural non supoña ter unha sanidade de segunda. Bueno, pois Eva María Pérez Gamote, esta moción do Partido Socialista van a defender o venres 29 no último pleno, no pleno que corresponde este mes de maio na Diputación. Esperemos que saia adiante polo ben dos veciños do que a área sanitaria da comarca de Monterrey, con Sofreiras, incluso de Terras de Sanabria, que se desplazan ata Verín. Eva, moitísimas gracias. Bueno, gracias a vos e bo día a todos e a todas. Moi bons días.